220 nenos e nenas desfrutan en Boiro do campamento de conciliación do verán. O Concello impulsa unha nova edición para favorecer a conciliación das familias neste período estival. Hoxe arrancou o mes de xullo e tamén deu inicio o campamento Concilia Verán impulsado polo Concello de Boiro. O alcalde do municipio, José Ramón Romero, e a concelleira de Educación Local, Carmen Silva, visitaron as instalacións nas que se está a desenvolver esta iniciativa, que un ano máis ten 4 sedes: Boiro, Abanqueiro, Cabo de Cruz e Cespón. Este ano con 220 nenos, como cada verán con 4 sedes, aquí no CEIP Santa Baia, que é donde máis número de nenos e nenas acollemos, 140, estou falando de memoria, pero creo que non me equivoco. E logo temos, como sempre, as outras 3 sedes, que son o CEIP de Abanqueiro, o CEIP de Cespón e o Centro Social de Cabo de Cruz. No que, por certo, estiven esta mañá xa ás 8:15, xa estaba ali esperando polos madrugadores. Viño de Cespón, de Abanqueiro, agora estamos aquí, e nada, que vaya todo ben, como todos os anos. O campamento botou a andar este 1 de xullo e prolongarase ata o 28 de agosto. Está pensado para a rapazada entre 3 e 12 anos. É un servicio que poñemos a disposición dos pais e nais dos rapazos do noso concello para conciliar o verán, non? Porque, bueno, moitos dos pais e nais siguen traballando, entonces, bueno, a verdade é que é un servicio necesario e bo que se lle presta, bueno, en primer lugar, aos rapaces e tamén aos pais, non? Dende aquí, por darlle as gracias polo traballo á concelleira de ensino, polo traballo que fixeron para facer posible que estes campamentos estén en marcha e, bueno, e como ven, pues deslocalizamos un pouquiño os campamentos, non? Temos presencia, sobre todo nas parroquias máis grandes do noso concello. Para que os desplazamentos non sexan tan longos e facilitar máis se cabe a conciliación das familias. Este ano o campamento consta de 220 prazas, un número maior ao ofertado o pasado ano. Estamos vendo que cada ano temos que ofertar máis plazas, este ano un pouquiño máis e seguramente, non se sabe, pois ao mellor, quizás para o ano que ven, pois ao mellor teñamos que ampliar un pouquiño máis, non? Iso vai en función un pouquiño das demandas dos anos anteriores, non? O que intentamos é evitar que quede xente fora e, bueno, se este ano pois hubo máis solicitudes das que hai, pois, bueno, intentaremos que de cara ao ano que ven, pois ter un pouquiño máis. A rapazada que participa vivirá un verán cheo de actividades baseadas en técnicas de intervención participativas e activas, planificadas segundo as idades e as necesidades socioeducativas de cada un.